profesionais, nos bombeiros públicos de Galicia, cos seus relatos que temos que creer que son verdade, rematará por apagar todas as mentiras que esa lingua incendiaria vén de verter desde aquí. O certo é que todo acontece porque temos unha xestión e unha titularidade dos parques privatizada. E nós o que queremos, lóxicamente, todo o sector, é reverter esa privatización, porque trouxo as consecuencias negativas e desastrosas para a calidade do servicio e para a cidadanía galega que estamos padecendo. É máis caro, precariza o traballo do persoal e existe unha opacidade absoluta nesas plataformas que hai por detrás. A Plataforma de Bombeiros Públicos de Galicia emitiu un informe Caos 112 Galiza que é moi elocuente e non só co que aconteceu en Fandicosta, senón que analizan hasta 15 situacións en que se produciron graves eivas de coordinación e, polo tanto, con consecuencias negativas, porque aí sí a xente perdeu a súa casa. Perdeu a súa casa, e iso xa é grave, por culpa da inoperancia, da ineficacia e da estrategia privatizadora da Xunta de Galicia. Nos preguntámonos como é posible, lendo todos os relatos e escoitando os profesionais do sector, como non se movilizaron os bombeiros de Vigo, que eran os máis próximos e mellor preparados en recursos humanos e materiais, para afrontar o que é un incendio industrial. Tamén, e vou me centrar nisto, chegou a nos o relato do Parque de Bombeiros de Pontevedra, vendo, lendo iso, é desolador e mesmo esperpento, un esperpento en que converteron vostedes todo o sistema de emerxencia en Galicia. Afirman eles que nunca recibiron unha chamada por parte do 112, estando a 14 minutos do sinistro, ningunha chamada do 112, nin para informar, nin para requirir. E só unha hora e 10 minutos despois, a Concelleira de Seguridade e o oficial xefe amosan a súa sorpresa de por que non recibiran chamada. E entón chaman eles a 7:15, 19:15, e reciben como resposta de que non vayan, que non son necesarios. Resposta que lle dan. Ben, ás 19:40 sí reciben unha primeira chamada para que lles manden auga, e mandan 10.000 litros nunha nodriza. 10.000 litros de auga. Ás 21:35, imagínense o tempo que pasou, reciben a primeira chamada, pedindo todos os medios posibles. Pero, curiosamente, 10 minutos despois, o propio Centro 12 chamaos para que vayan a Nacional 550 a pagar o lume dun camión. Van a Nacional 550, percorren a toda hasta chegar a Arcade, pero non atopa ningún camión. Falsa alarma. Que aconteceu aí? Pois perdéronse minutos imprescindibles e, claro, chegan a Fandicosta ás 22:34. E cando chegan alí, a imaxe a que asisten é dantesca e de devastación das naves. Queimadas, permaneceron ali ata unha da madrugada e volveron desde maio a unha da madrugada. E ali non había coordinación ninguna. Era un caos absoluto. Ninguén sabía por onde había que operar. Cal era e quen era e quen tiña o mando. Polo tanto, señor Tellado, non se ría, porque esta situación é bastante grave. E vostede veu aquí a dicir, recollo directamente, xestión moi boa, un éxito e actuouse ben. Se na súa conciencia actuar ben é simplemente deixar que esmoreza todo un edificio, todas as perspectivas laborais, e pagar 3 millóns, pois ben, para vostedes sexa. Pero nos iso non é actuar ben, todo o contrario, é actuar desastrosamente mal. Porque pon en perigo, porque non pasou nada, pero puido suceder. Puido suceder. E previr é fundamental. E para previr hai que ter un sistema de emerxencia público, totalmente público e ben coordinado. E dai, lóxicamente, que non entendemos como, sino na Lei 5/2007 de Emerxencias de Galicia, figuraba no primeiro punto homoxeneizar en 3 anos, é dicir, no 2010 debería estar homoxeneizado as prestacións, condicións dos servizos de prevención, extinción de incendios e salvamento de Galicia, pois non entendemos como non se fixo. Ou tampouco como non se fixo o que figura aí de reordenación territorial e da estrutura operativa que figuraba que se tiña que facer en 6 meses. Mas entendemos perfectamente cal é a forma de gobernar do Partido Popular e, desde logo, apoiamos nas restantes, no regulamento do bombeiro profesional e voluntariado e no estatuto de bombeiro, apoiamos a iniciativa do Bloque Nacionalista Galego. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron. Grupo Parlamentario Socialista, señora Soneira.